Mais de 80 nenos dos campamentos municipais de conciliación de Ribeira visitaron a Casa do Concello. As actividades que realizan nos campamentos están relacionadas co orixe do camiño. Máis de 80 nenos e nenas que están a participar este verán nos campamentos municipais de conciliación xoga con nos e Camp of Cultura Samer visitaron esta mañá a Casa do Concello. Os pequenos foron recibidos polo alcalde Manuel Ruiz no Salón de Plenos, onde lles explicou como é o día a día na administración local moi contentos que despois de dous anos verdad que non se pudo facer nada pola pandemia que tiñamos que andar con mascarilla que non nos podíamos xuntar pois ahora xa este ano retomamos esta actividad que vamos a facer todos os anos dos campamentos de verán sabedes cantos cantos estades, máis ou menos quen sabe muchos a ver Muy bien, te acercaste por ahí, alrededor de 80, sí señor. Y aparte, del con el Shoga con nos, también tenéis las, las clases de inglés para los más mayores, ¿verdad? Bueno, pues lo que os decía, cuando empiece el curso, acordaros de las escuelas deportivas, del conservatorio, de todo lo que tenéis para apuntaros y para que, aparte del cole, ¿verdad? Os podáis formar. En total, ao longo destes meses, son 10 monitores e preto de 150 rapaces que levan a cabo diferentes actividades relacionadas coa orixe do camiño. Somos como 10 monitores e 150 rapaces apuntados entre o Summer Camp e o Concilia. Estamos traballando con unhas... Eh, o, a programación conta co ao tema é a orixe do camiño de Santiago que comeza no Faro de Corrubedo. As actividades pois, pues, parten de aí, pois, pues, traballamos lendas que teñen que ver co camiño e xogos tradicionais, basicamente. Antes de dar por concluído o acto e seguir desfrutando con outras actividades dos campamentos, tamén recibiron un pequeno agasallo no nome do Concello.